Queríamos falar hoxe do resultado que estamos a ver da entrada en vigor da Lei de Acompañamento. Sabedes que entrou en vigor o 1 de xaneiro e que, entre outras cousas, modificou a Lei de Ordenación Farmacéutica de Galicia no seu artigo 17, que establece o sistema de quendas, de organización de quendas nocturnas das farmacias, non? Como nos temíamos, como denunciamos no momento en que se debatiu a Lei de Acompañamento, isto está a supoñer a desaparición de quendas nocturnas de farmacias no rural galego. Unha reorganización, unha chamada reorganización por parte do Goberno da Xunta de Galiza e do Partido Popular, que en realidade está a supoñer un recorte de servizos e que se fai con un motivo exclusivo, que é garantir a marxe de beneficio das farmacias. Porque esta reorganización non afecta, non podemos chamarlle unha medida de austeridade, porque non afecta en absoluto as contas públicas, non supón ninguna rebaixa de orzamento en contas públicas e, dende logo, non mellora o servizo en absoluto, porque está facendo que sexa máis difícil acceder ao servizo nocturno de farmacia para a poboación galega, para a poboación maior e para a poboación do rural. E, por tanto, empeora o servizo sin que as arcas públicas obteñan a cambio ningún beneficio. Os únicos que parece que obteñen beneficio son as oficinas de farmacia. Xa no seu momento criticamos como se puso en marcha esta medida a través, pola porta de atrás, a través da Lei de Acompañamento. A nos parecíanos que modificar as condicións nas que se presta o servizo farmacéutico merecía un debate demorado na Cámara e se furtou a cidadanía ese debate. Tampouco nos parece que a propia modificación supoña unha obriga, porque a modificación establece que se terán en conta para a organización das quendas a existencia de puntos de atención continuada. Isto non obriga o Goberno a aprobar un recorte das quendas, obriga que se teñan en conta, pero non exclúe explícitamente a necesidade de que teña que haber tamén quendas naqueles concellos onde non haxa PACs. E, por tanto, nos que dimos a primeira batalla, que a batalla va normativa, non imos renunciar a dar esta segunda, que a da posta en marcha nunha nova organización que supoña unha discriminación do medio rural. Por que entendemos que se fai? Bueno, nos entendemos que, efectivamente, primeiro o catálogo de medicamentos galego e despois a normativa estatal de prescripción por principio activo supuse unha rebaixa da marxe de beneficios das oficinas de farmacia. Entendemos que foi así e entendemos que tamén existe unha realidade de adiamento dos pagos ás farmacias. A Xunta non está cumplindo, como parece que di o señor Feijóo, non está cumplindo cos seus compromisos en tempo e as farmacias resíntense deste adiamento dos pagos e, como consecuencia, vense obrigadas a solicitar préstamos. E, por tanto, efectivamente, nestes últimos tempos, como en tantos outros sectores, a marxe de beneficio das oficinas de farmacia rebaixouse, pero nos entendemos que non se pode garantir a costa de empeorar o servicio. E entendemos que, como pasou no caso do transporte sanitario urxente e en moitas outras ocasións, a Xunta, o Goberno galego, non ten ningún problema en rebaixar a calidade do servicio sanitario, e o servicio farmacéutico forma parte do servicio sanitario, sin ningún costo, ningún beneficio para as arcas públicas, só para garantir a marxe de beneficio ás empresas. E nos parece que non debía ser a prioridade. Xa se teñen posto en marcha outras medidas a demanda das oficinas de farmacia, como permitir dispensar aos auxiliares e non ter que ter un farmacéutico sempre presente, ou como foi no caso das ambulancias a reducción dos tripulantes. Así que nos pensamos que se o único beneficio que sale desta medida é que non ten que abrir a farmacia de noite en moitos concellos, en realidade o Goberno, con esta normativa, coa aplicación desta normativa, está permitindo un ere encuberto das oficinas de farmacia, que as oficinas non teñan que ter contratado personal para abrir de noite. E nos entendemos que non estamos no momento tampouco de que un sector que ten unha clientela esclava, digamos, ten
a garantía de un beneficio, porque a dispensación dos medicamentos tense que facer obligatoriamente en oficinas de farmacia, o goberno non lle pode permitir un ere encuberto a través dun cambio de normativa. E, por tanto, nos facemos iniciativas nos dous ámbitos políticos, tanto no Parlamento, unha proposición non de lei instando ao goberno a que no seu papel de autorizador das quendas calquera reorganización teña que garantir a cobertura en todos os concellos galegos, que non quede ningún concello sin garda nocturna. Incluso a lei modificada permite que o goberno garantice iso, si ten a vontade política de facelo, e, por tanto, pedimos que o Parlamento, do Parlamento saia unha instancia unánime de todos os grupos para que non permitamos ou para que non sexamos cómplices de un recorte que, como digo, non beneficia a poboación nin beneficia as arcas públicas. Na segunda instancia, da que vos vai a falar o compañeiro Xoán Bascuas, tamén creemos que son os concellos os que teñen que ter voz propia neste asunto e pedimos que a teñan, e xa lle paso a palabra a él para que o comente. Bo día, moitas grazas pola vosa presenza. Brevemente, o Bloque Nacionalista Galego tamén ven de presentar ou vai propoñer unha moción contra a supresión das gardas contra a supresión das gardas de farmacia, tal e como acaba de expoñer Ana Luisa Bouza, para o proxecto non de lei. Aquí se vai instar a que se efectúe unha reorganización desde a Xunta de Galiza para que as oficinas de farmacia estén garantan o servizo nocturno en todos os concellos galegos, non? En este sentido, queremos tamén enunciar que este tipo de medidas, como as que está a adoptar a Xunta de Galiza, pois perxudica a poboación precisamente que ten máis dificultades a hora de acceder a ese tipo de servizos, non? E perxudica tamén a poboación que ten menos recursos, nomeadamente aquela poboación que se atopa no ámbito do medio rural. Pénsese que este tipo de recortes súmanse aos que xa están efectuados precisamente no ámbito sanitario e que aínda son moito máis dolosos para a xente que ten unha certa idade e que está neste ámbito rural. Basta anunciar, pois, os peches dos consultorios de verán, o recorte do transporte sanitario urxente nocturno ou a eliminación das unidades móviles do programa de prevención de cancro de mama. Poñámonos no pelexo dunha persoa maior que ten un problema de saúde máis ou menos crónica e ten que padecer unha crise na noite. Se non conta con unha persoa que a poda desplazar a unha vila, a unha cidade, ou non conta con ese transporte sanitario que acaban de suprimir, pois como vai poder resolver un problema que ao mellor cunha atención farmacéutica se pode atender? Ben, sabemos que nas farmacias, ás veces cunha pregunta adecuada, se poden resolver problemas que incluso pois evitan desplazamentos a consultorios ou a centros médicos, non? Quixéramos aproveitar esta oportunidade que nos dispensades para facer un chamado a todos os grupos municipais en todos os concellos, pero dunha forma moi particular aos grupos municipais tanto do Partido Popular, do PSOE como de outras forzas políticas nos concellos máis pequenos, nos que este tipo de recortes se sinten dunha forma moito máis intensa, para que fagamos política pensando nas persoas e que tomen como principal argumento que aquí se está rompendo a igualdade ante o dereito ao acceso a un servicio público, como é unha atención farmacéutica que tamén está vinculado á atención sanitaria. Se sumamos a sucesión de recortes e este, non estamos simplemente ante unha cuestión estrictamente económica, estamos a falar de algo que atinxe dunha forma moi directa ao sentir e ao vivir de moita xente no noso país. Máis nada, moitas grazas. Si tedes alguma pregunta? Si, non sei se sabedes, as persoas concellos que están quedando sen servicio nocturno, que xa están sen ele, teñen dos casos de farmacias, de perda de postos de traballo xa en farmacias por este motivo? Bueno, a lei entrou en vigor o día 1, estamos a día 11, ainda non, digamos que os datos que temos son pois porque os propios concelleiros e alcaldes do BNG, en algúns casos, están denunciando que se pecharon quendas nocturnas de farmacias dos seus concellos. En principio, isto afectaría
a máis do 70% dos concellos galegos, porque son os concellos onde non hai PAC, pero que tal e como está redactada a lei permitiría, nos por exemplo sabemos que tamén se están eliminando quendas de nocturnas en Vigo, que naturalmente non é un concello sin PAC. E dicer que esta, digamos que eles pretenden que con este cambio normativo se permita unha reorganización que elimine gardas quendas nocturnas en todo o territorio. E, por tanto, aínda que están máis afectados os concellos do rural, en principio non só van a estar afectados os concellos do rural, sino que vai haber un recorte, unha eliminación importante de quendas nocturnas. E nos entendemos, como decía Xoán, que as farmacias non só son tendas dispensadoras, sino que cumplen un papel moi importante de información e de formación, sobre todo en aquela dispensación que non ten, que non ten a obligatoriedade de ter unha prescripción previa, non? E que, por tanto, teñen unha obriga, xa que teñen ese papel que queren ter, ademais, de axente de saúde. Xunto con ese papel de axente de saúde hai unha serie de obrigas como servicio público que teñen que garantirse. Esa noción de crisis, entón, entendo que hai que visitar en todos os concellos. Sí. Tedes copias tanto da moción como da proposición non de lei, se non tedes máis preguntas. Pues muchas gracias. Partido.